manipulación do debate, censura en directo, un control absoluto. O deste último pleno foi tremendo. E é que o goberno do PP estreou a súa nova ferramenta favorita, un sistema que lle permite á alcaldesa abrir e pechar os micros ao seu antollo. E cal foi o resultado? Pois un esperpento democrático sen precedentes. Xa viñamos denunciando a represión do goberno do PP contra a oposición, pois aínda dan un paso máis, e que non lle chega con interromper, permitir ataques e insultos dende o público, entorpecer os nosos argumentos con discursos baleiros da alcaldesa, que agora tamén poden pecharnos o micro cando lles convén. Mentres o goberno lanzaba falsidades contra a anterior alcaldesa, estes non lle permitiron defenderse cortándolle o micro. Deste xeito só se escoitou unha versión dos feitos, a que a eles lle interesa, claro. Mentres tanto, os de sempre, o grupo de asistentes afíns ao goberno, puideron seguir interrompendo, facendo comentarios de mal gusto, dificultando a nosa labor como oposición. O BNG, fartos desta situación, decidiu abandonar o pleno. E nós, PEC, por suposto, sempre estará en fronte dos recortes democráticos. Somos un partido asambleario e tomamos as decisións de xeito colectivo, polo que o noso representante mantívose na sala ante a imposibilidade de consultar a militancia sobre que postura tomar no momento. O goberno de Castro xa non disimula. Prefiren invertir en sistemas de censura antes que en mellorar Ponteareas. Queren silenciarnos porque saben que a nosa labor de fiscalización, os nosos argumentos rigorosos e as nosas propostas políticas son unha ameaza para o seu modelo de goberno baseado no caciquismo e na falta de transparencia. Pero unha cousa deben ter clara, non imos calar. Seguiremos denunciando cada ataque á democracia, cada intento de censura e, por suposto, cada uso fraudulento dos recursos públicos.